A piscina da Cachada de Boiro será escenario este vindeiro sábado pola tarde da cuarta xornada da Liga Infantil de Natación. A proba organizada polo club local, o Club Natación Boiro, en colaboración coa Federación Galega de Natación e o propio Concello, participarán ao redor dun 100 de nadadores, chegados de diversos clubs de toda Galicia. Estará dirixido a rapaces e rapazas de idades comprendidas entre os 13 e os 15 anos. Que será a cuarta xornada de Liga Infantil, albergará un total de 100 nadadores, é unha competición zonal, Santiago, Benvigo, Rías Baixas, Vilagarcía, Ribeira, Arzúa. Dase a circunstancia que a competición deste vindeiro sábado será a primeira proba oficial que se celebrará nestas instalacións dende a súa homologación, hai apenas unhas semanas. Poder presentar a primeira proba homologada de natación no noso concello, pois creo que é unha xestión deportiva excelente que foi coordinada entre o Concello de Boiro e o Club Natación Boiro. Especialmente porque creo que ahora mismo o Club de Natación Boiro está nun momento excelente, despois de moitos anos de traballo, cas distintas directivas que levaron a cabo e o equipo técnico que acompañou a todos os nadadores e nadadoras do noso concello, creo que está un momento excelente. A pasada tempada ascenderon e creo que en este momento están tamén a pé de poder ascender por segundo ano consecutivo na súa categoría. Para nós é unha oportunidade grande poder realizar competicións, a que unha, nos evitamos desplazamentos, dúas, que temos a liberdade de poder organizar competicións ou tomos de tempos no momento da temporada na que nos veña mellor. Dende o Concello anunciaron que seguirán avanzando na mellora das instalacións, incluindo a posibilidade de instalar unha bancada que permita a entrada de público ao recinto e poder así disfrutar das competicións.